Esta non debe ser a última foto de Orellana no Celta. Benvidos ao terceiro programa de MoiCeleste.com, na súa versión videoblog. Non estaba previsto facer este programa no día de hoxe, pero a actualidade, en este caso a bomba que caeu onte sobre Vigo, sobre o celtismo, que non é solo Vigo, o fai imprescindible pois sair explicar un poquinho non o que sucedeu, porque eso houve demasiada rumoroloxía e sábese demasiado pouco, ainda que se sabe o suficiente, sábese que Berizzo non pasou por alto o que fixo Orellana, fose o que fose. Berizzo é un entrenador de clube, é un entrenador que se xoga tamén o seu traballo, sabe ademais que Orellana é un xogador clave para o Celta, por tanto a decisión que tomou é unha decisión que está meditada, é unha decisión na que se valorou de todas as posibilidades que había. Se tomou esa decisión é porque non lle quedou máis remedio, é porque o mal que podía facer manter a Orellana no equipo era superior ao ben que pode facer Orellana dentro do campo. Eso é moito decir, porque Orellana dentro dun terreo de xogo afecta moi positivamente a un equipo. A decisión está tomada. Non hai marcha atrás. Simplemente queda esperar. Bueno, Orellana ahora mismo está en venta. Veremos a ver que sucede. Berizzo termina contrato no mes de xuño. Veremos tamén que sucede con él. E despois pode pasar de todo. Pero a día de hoxe, en este momento, esta foto que tedes detrás de min é a última imaxe que nos vai quedar de Orellana. E non é xusto. Non é xusto para Orellana. Orellana é un xogador que durante os últimos 5 anos lle deu ao Celta moitísimo. Lle deu ao Celta gran parte do que ten. Orellana, non nos olvidemos, era un dos sobreviventes do ascenso, do último ascenso, no que non só estaba, senón que era un xogador fundamental. Orellana en aquel momento estaba cedido polo Granada. Recordo que ao principio tuvo os problemas, recordemos aquel partido en Guadalajara, no que despois de ser pitado durante unha parte do partido, cando marca o gol, pues, fai o xesto ese de, bueno, pues, de facer calar o público. Ese foi un momento crítico, concretamente en ese partido, pero incluso en aquel partido xa se iba aplaudido, e a partir de aí, sobre todo a partir de que Paco Herrero empezou a poñer na esquerda, porque tenía dúbidas se na esquerda ou na media punta, no momento que Iago Aspas pasa a ser dianteiro centro, falso dianteiro mentiroso, chamade como queirades, o equipo empezou a funcionar, bueno, pues o ascenso foi unha realidade. Hai moitos que ahora se están apuntando tanto de decir, eu xa avisei. Pero mentras eles iban avisando, Orellana de unos, un ano maravilloso do ascenso, e 3 anos maravillosos, as 3 últimas temporadas, máis esta media temporada, de fútbol en Balaídos. Non debemos olvidar eso. As imaxes que deben quedar de Orellana deben de ser outras. Deben de ser estas que están aquí. Estas son as imaxes que teñen que quedar de Orellana. Evidentemente, a decisión, insisto, está máis que xustificada. Berizzo ten os seus motivos, non hai nada que obxetar. A morte co Toto, 100%, sempre con él. Pero non nos deberíamos de confundir. Orellana é un xogador que é historia viva do Celta, que dentro de moitos anos se seguirá recordando, e así é como temos que recordar. Evidentemente, hai cousas que non se poden pasar por alto. Eso que fixo, o que fixo Berizzo, creo que máis con moi bon criterio, baixo o meu punto de vista. Orellana temos que recordalo por esos partidazos que nos deixou, esos bueno, pues, detalles que sempre tiña no campo, incluso por esas por esos enfados que tiña, que era o que ten, que un xogador moi impulsivo, algo que tamén o leva a súa vida fora dun terreo de xogo, e a veces eso pois pode prexudicarse. Neste caso, é un exemplo máis que claro de que lle prexudicou. Pero un xogador realmente singular. E del, pois, podemos recordar, incluso hasta esta mesma temporada, non? Golazos no Bernabéu, golazo contra Ajax en Balaídos, fin, ano pasado contra o Villarreal tamén lle marcou un bonito gol no Madrigal, e falamos un xogador, sin duda, 10. Un xogador 10 en moitos aspectos dentro do terreo de xogo. Tiña
ou ten as súas cousas. Recordemos cando lle lanzou a erva a Busquets, que bueno, Busquets estaba como se lle tirasen pois unha portería encima, non? Que eu sei, o tipo Chan realmente incluso tememos moito pola súa vida porque non reaccionaba, non? Pois ao final bueno, eran simplemente unhas serviñas que en algúns casos poden facer moito daño, pero nese impulsadas, digamos, sobre a cara non soen causar demasiados traumatismos nin demasiadas complicacións. Ese era Orellana era un xogador que sin dar unha patada pois recibía 15 cartóns amarelos e prácticamente sin ser un xogador que físicamente impuxese, pois era moi forte e conseguía pois meter moito medo a defensas moito máis altos que ele. Pronto, Orellana, vamos a recordarlo, temos que recordarlo como un xogador carismático, como un xogador exemplar no futbolístico dentro do terreo de xogo, como un xogador que dentro de moitos anos pois será unha gozada pois ver vídeos seus e velo xogar ca camiseta do Celta. Moita sorte onde vayas, gracias por todo o que fixeche durante estes anos. Lamentamos moito a maneira na que tens que sair do Celta, porque creo que non é xusto, pero evidentemente a responsabilidade non é de outro que de Orellana. Por tanto, gracias. Non sabemos o que pasará no futuro. En todo caso, gracias polo feito hasta agora. E sorte no futuro, sexa no Celta ou no outro equipo. Isto é todo. Foi breve, corto e conciso. Trataremos de volver, pois, a maior brevidade posible. Esperemos que non, con unha ausencia deste carado. Un saúdo a todos e sede felices.